Imos dar comezo a última parte do programa da mañá co bloque de crear contextos. Saiu na charla anterior no profesorado de formación profesional esta idea de que para o galego faltan contextos tamén na etapa formativa. A organización pensou que podíamos, nos encontros, facer unha reflexión sobre a necesidade de volver crealos ou volver intentar sementalos. Tivemos a sensación, ou algúns tivemos a sensación de que o galego estáse a converter nunhas clases, nalgúns contextos, como se fosen unhas aulas de linguas estranxeiras. Porque, de alguma maneira, co desplazamento poboacional trasplantamos persoas, pero non trasplantamos os contextos que tiñan as linguas no seu momento natural, no seu entorno natural. Está Rosalía Fernández Rial aquí hoxe para falarnos do contexto na aula e no contexto que se pode crear ao redor da dramatización e da creación poética dentro das aulas. E dentro das aulas, unha idea que creo que vai hoxe falar, non sei se centralmente, pero sí que seguramente na súa intervención vai falar con bastante detalle, é nas aulas novas, nas aulas sen paredes, nesas aulas que ten que entrar o aire, nesas aulas nas que os rapaces e as mozas se teñen que levantar das súas cadeiras, unhas persoas que están nunha actitude pasiva e teñen que retomar unha actitude activa tamén na aprendizaxe de linguas. Unha posición de pasividade que pasa a unha posición de actividade. Esta é unha idea central da investigación que fixo Rosalía, que xa é doutora dende hai un ano e pico, pola Universidade de Santiago, que coñecida. Eu non coñecía a Rosalía ata hai 2 anos, unha vez que chegou ao Servizo de Normalización Lingüística, veu a pedir unha axuda para ver se podíamos botar unha man na defensa da tese. Nós temos no Servizo de Normalización esta liña de axuda para ese momento de defensa da tese, dicir, a ver como hai que facer a posta en escena e todo isto. Puxemos día e Rosalía empezou a falar, eu ali tomando nota, intentando mellorar o que ela podía ir facendo, e ao minuto dixo, ti estás aquí de broma porque ti non necesitas este tipo de axudas. Ao final estuvemos 4 ou 5 sesións e teño que dicir que asistín a moitas lecturas de teses e ninguna foi como a dela, ninguna foi tan boa e tan espectacular. O tribunal tamén pensou o mesmo, que foi o máis importante. Dende aquel primeiro encontro, volvín a ver, estas cousas pasan, volvín a ver moitas veces nos medios de comunicación e tamén como monologuista en L.G. por 15, que tamén me cadrou moito. Foi unha intervención moi xeitosa. Eu espero que hoxe aquí nos faga entender que esa idea que nos quere transmitir esa idea revolucionaria de podernos levantar, podernos erguer en nome da dramatización, en nome da expresión corporal, en nome de darlle contexto á lingua, ese contexto que tanta falta fai para que as persoas lle atopen sentido a poñerse a expresar nun código frío. Ese código frío hai no que quecer, hai no que quentar, coa creación de contextos, que eu creo que é a proposta que nos vai facer hoxe Rosalía. Eu xa remato aquí, porque non lle quero comer nin un só minuto máis, que creo que vai ser moi interesante. Bo mediodía. Iba a dicir bo día, boa tarde, como boa galega, digo bo mediodía, así non me comprometo.
Pois, antes de nada, quería, por suposto, dar as grazas a Manuel especialmente, ao Consello da Cultura Galega, por suposto, por terme invitado a compartir esta tarde con vós. É certo que pasamos ali uns días ben entretidos e ben divertidos preparando a defensa da tese, non? E tamén quería agradecer tamén, xa que estamos agradecendo, ese apoio prestado, non? Que sempre dá esa forza, esa confianza, non? E ademais ese recoñecemento que a veces cando che preguntan como fala a tese en galego, non? Pois dis ti, pois mira, eu teño este, ti non, non? Pois temos ese servizo aí fantástico que ademais é de gran axuda, non? E aproveito para agradecelo tamén. Viña pensando cando cheguei así un pouco cedo para irme asentando, claro, tiña o programa na man, entón dixen, hai que ler a introdución, non? Xa a lera, pero repasala, non? E unha das cousas que poñía é por que no 2017 seguimos, non? Reflexionando sobre a normalización lingüística. Pois porque fai falla, non? Porque non están todos os dereitos conquistados, e viña pensando, que hai de común entre isto e o Aulas en Paredes do que imos falar hoxe? Pois a primeira, precisamente, a que sinalou Manuel, non? A de poñerse en pé. É dicir, nós hoxe temos moitos dereitos, estamos aquí falando de normalización lingüística e seguimos reivindicando dereitos porque moita xente se puxo en pé, non? Por eses dereitos. Precisamente, esa é un pouco o fío, é un pouco o fío da construción de Aulas en Paredes e desta proposta que hoxe imos presentar, non? E sería un pouco incoherente que eu estivera facendo esta promulgación, esta defensa, non? De poñerse en pé e que estivera aquí sentada todo o tempo. Entón, cambiamos a escena. Xa temos voz, isto é fascinante, decía eu antes, unha charla con técnico de son, tamén xa postos a agradezo tamén, non? A veces vas a concertos e tens que poñer ti o son e resulta que aquí das unha charla e hai técnico de son. Nalgún momento imos poñer efectos ou, non sei, efectos especiais ou algo así. Entón, dicía que precisamente ese poñerse en pé, ese erguerse, é un pouco o fío conductor da proposta que hoxe imos presentar, non? E precisamente collín unha frase de Federico García Lorca para, digamos, empregar como sostén de toda a investigación, que di o teatro é a poesía que se levanta do libro e se fai humana. En que sentido? Pois en moitos sentidos. Nada máis entrar naquela sala de bolseiros que me asignaron cando empecé a miña investigación, puxeronme un ordenador, senteime e ia investigar sobre educación. Entón, o primeiro que se me ocorreu foi como investigar sobre educación aquí sentada, sin ir ás aulas. Entón, esa foi a primeira vez que dixen, voume poñer en pé e vou ir ás aulas. Non quería facer unha investigación, acción, de algún xeito. Outro aspecto que decidín foi que, en canto cheguei á aula, vin a todo o alumnado aí sentado, que, como decía José Manuel Vez, que foi un dos teóricos que seguín para ese ámbito do teórico práctico, decía, a veces non sabías onde remataba o pupitre e onde empezaba o alumno, non? Entón, nesa vontade de distinguir o pupitre do alumno, pois dixen, será bo que se poñan en pé, non? E evidentemente non iba a quedar sentada. Entón, foi como nos fomos erguendo e como fomos cumprindo esa vontade de converternos en poesía. Pero, ademais, esa mesma frase, ese mesmo verso, ten outro componente, que é o componente teatral. É dicir, poñerse en pé, sí, pero para que? Para usar a lingua a través da expresión dramática, a través da expresión corporal e a través da expresión teatral, non? Porque moitas veces nas aulas, especialmente nas aulas de galego, todos coñecemos estes exercicios que despois vos irei presentando, máis adiante de cubrir ocos, de gramática, e veña a repetir gramática, e ao final escoitamos frases, como escoitei outro día, fascinantes, un neno que dixo non, é que non me dediquei a ese deporte porque iso non é o miño, non? Pareciume unha frase moi representativa de decir, si, estábamos aí cubrindo ocos, pero ao final, como falamos, non? Pois, efectivamente, situamos nese teórico práctico e nese enfoque comunicativo da lingua, non? Este sería un pouco o guión da presentación. Se estivera ante o tribunal, iría o desenvolvendo, pero como non estou, podemos
levar o noso ritmo, que sei que os azos van descendendo ao longo da mañá, non? Pero, bueno, vou non decir así de repaso, vale? A introducción máis ou menos xa está feita, xa levamos algo adiantado, non vos preocupedes. Logo, serei moi breve no marco teórico, presentaremos o programa didáctico, como se avaliou e as conclusións. E iremos facendo anotacións constantemente ou pequenas chiscadelas, non? A como isto contribuiu á normalización, mas despois sintetizaremos todo isto nunha diapositiva para concretar eses aspectos. Se ben considero que é mellor primeiro coñecer o método a nivel xeral para ter esa vontade de que sexades críticos tamén, non? Porque senón, sin coñecemento de causa. Entón, unha das cousas que me propuxen tamén na aula ten que ver un pouco con estes versos de Cavafis, non? Que di que cando emprendas a túa viaxe a Ítaca, pide que o camiño sexa longo, cheo de aventuras e cheo de experiencias. Evidentemente, o enfoque comunicativo, a comunicación na aula, falar na aula, practicar a oralidade, non dá uns resultados inmediatos que eu poida avaliar como cando estudo gramática. É un camiño longo, pero tamén é cheo de aventuras e cheo de experiencias, non? E moitas veces onde debemos focalizar a atención, nese camiño, en todo o que imos conseguindo, non tanto centrarnos en Ítaca, que xa chegará moito despois. Xa veremos a profesionais defendendo os seus principios moitos anos despois, non? Non temos que perseguir resultados inmediatos. Creo que iso é algo importante para ter en conta a metodoloxía, non? Entón, moi brevemente, simplemente vou anotar que unha das bases desta metodoloxía é precisamente superar ese estruturalismo, é dicir, esa orde en caixiñas que a gramática parece que encaixa todo, non? Esas caixiñas de sintaxe que facíamos, mas tamén ese coloca co pronome correcto, cubre os ocos, une, non? Ese, digamos, o que falábamos antes, deses suxeitos pasivos, non? Que ian cubrindo pouco a pouco eses ocos, non? Pois, onde nos situamos é, evidentemente, nun coñecemento gramatical, pero en contexto, non? E aquí sempre ese vínculo co contexto, crear eses contextos, non? Superamos, por tanto, ese... Bueno, aquí hai moitos filólogos e filólogas. Podo decir sosir, e seguro que non pasa nada. Claro, que estaba aí... Estábame reprimindo, non? Porque estruturalismo, pero mira que ben, incluso podo falar do curso de gramática xeral encontro complicidade, isto é fascinante. Non, poucas veces acontece isto así na vida, non, Cotía? E entón situámonos, por tanto, nun enfoque comunicativo. Ademais, efectivamente, bueno, podemos falar de Himes incluso, non? Da pragmática, lingüística do texto, digamos que nos situamos un pouco nese paradigma, non? Mais comunicativo. Na sociolingüística, evidentemente, e hoxe temos que suliñar, ademais, ese componente sociolingüístico, non? E logo, do que se trata, evidentemente, é de coller uns principios pedagóxicos coherentes con todo isto. É dicir, non podemos promover unha pedagogía individualista se queremos que se comuniquen en contexto. Teremos que facer unha pedagogía comunicativa, por tanto, situarnos no ámbito, por exemplo, da cooperación, o cooperativismo, non? Paulo Freire, todo isto. Enfoque por tarefas, é dicir, orientamos, como veremos despois, todo o currículum a unha tarefa final, a un proxecto final, e pouco a pouco facemos que conflúan todos eses aspectos para chegar a esa metodoloxía. Evidentemente, como dixamos antes, non queríamos investigar só nesa sala de bolseiros, que tiñamos compañeros moi agradables, pero sentía esa inquedanza, non, de ir ata as aulas e compartir este método, contrastalo e verme co alumnado e a ver que acontecía. A veces aconteceron cousas fantásticas, outras veces pois hai que correr riscos porque é necesario nesta vida. Bueno, non vou dicir que salín indemne, pero polo menos viva, non? E mantemos unhas relacións fantásticas, non? Pero quero decir, é que estou vendo a rede, estou me acordando do día que levei a rede a clase, que foi un día bastante especial previo a unha folga, última hora, 28 rapaces correndo pola aula cunha rede, foi así o día da experiencia máis intensa de todo o programa, non? Pero, bueno, estes foron os rapaces cos que compartín a experiencia,
rapaces de primeiro da ESO A, do IES Xelmirezún, que temos aquí ao carón. Foi unha experiencia, a verdade, fantástica, que volvería a repetir 1000 veces e que veremos agora en que consistiu, non? Aplicamos o programa paralelamente nas aulas de lingua e literatura galega e de lingua e literatura castelá, de maneira coordinada, é dicir, todo o que dábamos nunha lingua, logo coordinábamolo coa outra lingua. E veremos de que maneira iso digamos que propiciaba melloras na aprendizaxe non só desas linguas, sino tamén das linguas estranxeiras. Non? Esa coordinación sempre, iso sí, e iso sustémolo durante toda a tese, con ese componente, con esa conciencia dun componente sociolingüístico e normalizador que, ademais, a expresión dramática teatral nos permite levar a cabo dunha maneira excepcional, porque todas as actividades que se fan fora da aula, a lingua, raíces, que saen todas as demais, son o galego, é dicir, ese componente normalizador dentro da coordinación, os rapaces entenden e as rapazas perfectamente o contexto no que están. Pero non vos podedes imaginar de que maneira. É dicir, a conciencia que eles teñen moitas veces o que van adquirindo de todo este aspecto normalizador, non? Que a veces temos máis prexuizos nós na cabeza e eles entenden perfectamente esa coordinación, como se pode ir dando linguas dun xeito coordinado e como os profesores de linguas se poden coordinar. Bueno, iso é un tema que daría para outra conferencia longa, pero no que acredito profundamente. E, sobre todo, cun profesorado de linguas que, en conxunto, teña esa vontade normalizadora e esa conciencia do contexto sociolingüístico no que vivimos todas e todos inmersos, sexamos profesores da lingua que sexamos. Non? Ben, o programa tivo unha progresión, non? E como se alternou esa progresión? Ben, primeiro fíxose unha análise xeral, evidentemente esa pilotaxe fixámola, a pilotaxe fixámola en galego, fomos tomando notas para logo contrastar coa Perfmis, pero logo todas as tarefas fomos comparando paralelamente os resultados nunha e outra lingua, e o curioso foi que se equipararon de maneira absoluta, non? Cando o galego ao principio partía dun menor índice de puntuación, digamos, desde o enfoque cuantitativo, que foi pouco, pero que existiu, en aspectos como a comunicación, como a oralidade, e de que nos decatamos? De que o factor que estaba incidindo aí era de carácter psicolingüístico. É dicir, eu teño un prexuízo para falar galego, por tanto, a miña comunicación non é fluida en galego, mas non tiña que ver en casi ningún caso, en algún sí, e analícese por separado, coa competencia real da alumna ou do alumno. O cal nos indica, despois iremoslo vendo, que o componente actitudinal e o reforzo desa actitude positiva cara á lingua, aquí vimos que era fundamental, porque non só é un feito que sociolingüísticamente está moi ben, etc., senón que afecta a propia calidade comunicativa do alumnado, ademais da autoestima e moitos aspectos, non? Ben, fixamos esa pilotaxe, desenvolvemos o núcleo do programa paralelamente nesas sesións, logo fixamos esa montaxe que eles mesmos fixaron, co guión, fixaron todo eles, e ademais gabábanse moito disso, non? Porque fixaron a presentación e incidiron moi concienciadamente en que o guión era deles, en que fixeran absolutamente todo, pero era certo, non? E dedicamos 3 días a esa preparación desa presentación final. Pero onde nos imos centrar agora, así rapidamente, vai ser no núcleo da proposta, que foron 5 tarefas. De que maneira esa progresión se foi facendo nas aulas? Pois, ao principio, digamos que a expresión corporal, claro, unha alumna non está acostumado na aula a dicirlle érguete que imos facer teatro. Entón, o que empezamos, e a expresión corporal non tiñan referentes iniciais de como empregar a expresión corporal, aínda que eran consciente, non hai moitos profesores, iba a facer alusión aos libros de texto, que últimamente me fascina cando vou aos libros de texto a ver o apartado de linguaxe non verbal e aparece un semáforo e un policía. E iso é toda a linguaxe non verbal que aparece nos libros de texto. E ademais, en casi todos os libros de texto aparece un policía e un semáforo. Non digo, vemos que hai unha conciencia ampla do que significa a linguaxe non verbal, non? Entón, un dos aspectos que eu sempre lles dicía aos alumnos, ás alumnas, non? Era, vos imaginadevos que ides nun autobús e que ven unha persoa maior e lle facedes así. Estades lle dicindo algo? Non. Estamos comunicando? Sí, moito. Claro que co policía facemos o mellor máis casi inmediatamente, certo é? Non quero contradicir tampouco eu sempre fui estudante, ou como se di?
é que non me quedo moi mal. Pero sempre lle fixo moito caso aos libros de texto, quero decir, non? Entón agora tamén renego deles, pero non podo facelo así tan públicamente, non? Vai ser que me encarguen, como me teñen encargado de axudar, e depois aparece o nome a ver como me defendo. Pero, bueno, que os libros de texto, a linguaxe non verbal non se leva moi ben, non? Aí está a disquisición. Entón, efectivamente, o que fixemos foi ir erguéndonos dese libro e materializando os poemas, non? De que maneira? Estaba dicindo, ao principio non teño conciencia do meu corpo como elemento, como instrumento de comunicación, pero iso hai no que ir educando pouco a pouco, non? Entón, a progresión consistiu en que primeiro o corpo, a expresión corporal, era inquietude, sí? Facíamos como tablós, que agora aos obradoiros xa, cando vou explicando o que é un tabló, todo o mundo me di... Antes ninguén sabía o que era un tabló, había que explicar, é como unha foto, é así como unha foto, pero tens que estar quieto, non, digamos. E iso, bueno, empezar a explicar os beneficios e tal, pero agora, en canto empeza alguén di, eso é un mannequin challenging, non? Entón, bueno, pois sí, algo parecido, é dicir, estou en quietude, sí, o meu corpo está en quietude, e por agora o texto ben dado. Por exemplo, nesta primeira tarefa, eles interpretaban Longa noite de pedra de Celso Emilio Ferreiro. De que maneira? Pois creaban esa imaxe común na que tiñan que extraer do texto o subtexto, o que hai debaixo do poema, debaixo do texto. E eles mesmos, 12, 13 anos estamos falando, chegaron á conclusión de que atención, porque isto é unha clase, casi me caen por aquí as vaguas, cando dixeron lemos o texto, acabámoslo, debatemos sobre el, quen era Celso Emilio, etc. E dixen, hai unha palabra, algún concepto oculto detrás deste poema que non se di na mensaxe, non se di no poema, pero está detrás. E chegaron á conclusión de que esa palabra era resistencia. 12 anos, impresionante. Están en cuarto de eso, se vos toca para Xelmírez, podedes xestionar a ver se vos toca. Pois, eso, 12 anos e chegaron a esa conclusión. Entón, que fixamos? Coa imaxe do subtexto creamos a foto. A ver de que maneira creades unha imaxe de resistencia. Porque este é o subtexto, é como o tronco da árbore. Pero cada alumna e cada alumno vai saindo individualmente dun verso que memoriza previamente a un foco de luz e aí pronuncia o seu verso. É dicir, eu estou na imaxe desa cárcere que eles crearon, non? Desa imaxe de resistencia, sai o primeiro e di o teito é de pedra e volve outra vez a imaxe. Todo o que estamos traballando aí non vos podedes imaginar. O libro é gordo porque vai explicando todo o que se traballa aí, que é moitísimo. Porque non só estamos traballando o subtexto, sino que estamos traballando a idea de que a suma dos versos por si mesmos, literalmente, non é o subtexto é un significado profundo. Entón, explicáballe que era como un pouco as ramas, a ramificación, non? Dos versos, e hai unha raíz, hai un tronco que é iso que está detrás, que é a idea subxacente. Non sei se vos dades conta de algún exame de selectivo onde pon extrae a idea principal. Estamos en primeiro de eso, é dicir, estás traballando contidos realmente profundos, non? É dicir, non é imos facer teatro, así alegremente, que tamén ten que haber os seus espazos, evidentemente, pero neste caso, dentro das aulas e dentro do currículum, estábamos traballando sempre contidos curriculares e nesa vontade de que afondaran no coñecemento, non? Entón, como vedes, a expresión verbal e a voz aínda é desde a quietude, hai moi pouco movimento, aínda para ir progresando nese método pouco a pouco. O texto aínda o memorizan, cada alumno, cada alumna memoriza un verso, sí, non é moita cousa, quero decir, é inmediato, pénsano e xo teñen. Eu non recomendaría memorizar unha estrofa na aula porque leva tempo, eso, despois na casa fixemos outros traballos máis complexos, pero para empezar, que sexa moi manexable, non? A expresión non verbal era moi clara, é dicir, a liberdade facíamolo moi aberta, cos ollos moi abertos, todo moi aberto, os brazos moi abertos, e o encerro todo o contrario. É dicir, eles teñen que ter algún referente, non lle vai dicir, fai unha imaxe de resistencia, non? Así, alegremente. Entón, eso, fomos contrastando, non? Na hora de castelán fixemos Para la libertad de Miguel Hernández, o cal se entroncaba moi ben esa imaxe de resistencia, non? É dicir, sempre íamos coordinando progresivamente unha cousa e outra. E os prazos e os movimentos aínda eran moi pautados. Sinalo todo isto, especialmente na primeira tarefa, porque depois xa ides vendo nas seguintes
como eso se vai medindo pouco a pouco. O espazo vai se abrindo, hai maior liberdade expresiva, hai maior movimento, as referencias corporais xa saen máis deles que das pautas que nos lle damos, etc. Bueno, despois seguiremos, sí. É que non quero dicir todo ao principio, porque senón... Así fomos progresando cara a tarefa 2. Na tarefa 2 facíamos prohíbese por orde da alcaldía de Manuel María, que medren porque sí as flores do xardín municipal. Entón había un señor alcalde, non, que era esa figura de autoridade, e o alumnado tiñalle que ir reclamando, en forma uns de flor, outros de lúa, outros do que aparecera no poema, eses dereitos, é dicir, xa hai un factor de creación de texto. E ademais creaban en verso, non? É dicir, pois non reclama, a lúa reclama andar solta polo ceibe polo ceo porque nos gusta, pois, o que les inventaran, non? E ao mesmo tempo íamos creando unha cidade que se ia liberando dese alcalde opresor, non? Pois, paulatinamente, non? Despois, cada rapaz sacaba as súas conclusións, Isto todo así era abstracto, non? É dicir, facíamos unha especie de debate, no debate eles avaliábanse a si mesmos e facían como unha especie de pleno, non, digamos, bueno. Ademais, aquí é importante, un componente pragmático. En que consistía este componente pragmático? Asociábamos a pragmática... Ai, que estamos filólogos, claro, vale. Entón, volvo a centrar para poder explicarlo de maneira como é, non? Porque teño o chip de adaptación e o chip de filólogos. Pois o chip de filólogos e filólogas é o seguinte. Se eu vos digo, isto plantexolle así na clase, se eu vos digo, e ademais é moi galego, mira, é que lín outro día instruccións para tomar café de Singala, e agora estou co que é galego, non? Porque é que é moi, moi, moi galego, non? É unha instrucción que se van ao estranxeiro hai que explicarlle pragmáticamente. Resulta que están todas as ventás abertas, non? E eu estou escoitando o gaiteiro e digo, miro, non é mentira, ficción, ficción. Pero miro para a técnica de son así de reollo e digolle, pois sí que se vai a gaita desde aquí, Que lle estou dicindo? Por favor, podes pechar a ventá, non? Que para un rapaz de 12 anos, evidentemente, todos tivemos 12 anos, será, pero pecha a ventá, non? Claro, pecha a ventá en que tempo está? Filólogos e filólogas. En imperativo. Pero, carai, que ben sou este gaiteiro. Está en imperativo. Pero, a nivel pragmático, sí, unha exhortación, non? Vale, pois todo isto, 12 anos, entendíano a través deste exercicio, evidentemente adaptado. Por exemplo, se a cidade era dubitativa, pois entón todos estábamos melancólicos, tristes, e o mesmo que decíamos, o mesmo que íamos facendo, digamos, cos nosos corpos, tiña repercusión no poema. É dicir, é o mesmo que eu diga prohíbese por orde da alcaldía, que medren porque sí, sí, así, decaídos, as flores do xardín, ou que diga, prohíbese por orde da alcaldía. É o mesmo ou non é o mesmo? Aí, non? Entón íamos analizando as imperativas, a pragmática, bueno, todas estas cuestións. E íamos cambiando a cidade imperativa, da cidade dubitativa, da cidade... Todo isto. É dicir, que estábamos traballando en literatura, pero tamén lingua, pragmática, sí? Vale. Primeiro da ESO. É que é importante, pero eu prometo que non iba coa intención de traballar todo isto. Pero era chegar, os rapaces tiraban, e eu daba, e os rapaces tiraban, e así fomos chegando, acabamos en Xirl, na escuela de Palo Alto, así, sin darnos conta, non? Entón íamos eso, asociando tal. Os espazos, o movimento xa, con isto traballábamos a expresión verbal, é dicir, un dos factores que detectamos no primeiro exercicio é que, ao principio, como é lógico, o alumnado falaba cunha voz así moi baixiña, digamos que non proxectaban a súa voz, non? Ou non saía orgánica do corpo. Entón, o que fixemos foi aproveitar esa cidade, chocar uns cos outros, abrazarse, é dicir, que a voz saíra do corpo, non? Traballar un pouco mediante técnicas que evidentemente están máis que estudadas, desde a expresión dramática teatral, é dicir, non estábamos inventando nada, simplemente estábamos recollendo, reformulando, adaptando para isto, non? Pero sí que traballamos eso, que o alumnado puidera expresarse, expresar a súa voz en alto sin estar coaccionados. E isto tamén contribuiu a desinhibición,
Porque se ti che poñen diante de toda a clase, dinche, ala, fala. Claro, 12, 13 anos, 14, 15, adolescencia, todos fomos teenagers, sabemos como vai o asunto, non? Pero, sin embargo, se estamos todos xuntos e estamos nunha cidade, a metade da aula e a outra metade observando, xa non é tanta ese componente de inhibición, non? Un factor importante que aquí sí que xa estábamos creando un contexto no que había un alcalde, unha figura de autoridade, e eu tiña que reclamarlle a ese alcalde e decir, estamos creando, isto é a clave, a necesidade de usar a lingua. Non lle estou dicindo, dille, non, creo un alcalde opresor, sí, unha figura de autoridade. Automáticamente, como ser humano, ese alumno, esa alumna, vai reclamar, vai reivindicar os seus dereitos, vai ter a necesidade de usar a lingua en contexto e interaccionando. É a diferencia entre une, completa, para que? Se podo estar falando co compañeiro, moito máis divertido, onde vai parar, todo nos pasou, non? Todos tivemos 12 anos. En cambio, está un alcalde está me dicindo que non podo andar ceiba de noite polo ceo. Eu son a lúa e quero andar ceiba de noite polo ceo. Como yo digo? Como non yo digas, non podes andar ceiba de noite. Entón non vas para esa cidade de liberdade que creábamos despois desa liberación a partir desa figura do alcalde, non? Ao final o alcalde tamén se integrou, no xogo. Quero dicir, tampouco tomamos a pobre rapaz que siguen alternando. Esta foi a tarefa 3, a tarefa do que creou aí ese conflito necesario, non? Porque todo estaba indo fantástico, e a tarefa 3 non é que fora mal, pero bueno, dar unha rede así abertamente a 28 adolescentes en última hora, a verdade é que foi un acto de valentía que non sei se repetiré outra vez na miña vida, pero que realmente funcionou moi ben este exercicio. É dicir, a pesar do barullo, porque é o que ten un foco comunicativo, son consecuencias que hai que correr, non? É dicir, tipos a 28 rapazas e rapaces a falar de pé, non poden estar calados, porque senón non están falando. Entón, vale. Pero, bueno, quero dicir, esta quizáis foi nese aspecto a actividade máis arriscada, por decirlo de algún xeito, non? Que facíamos nesta actividade? A liberdade total, non? A aula cada vez, o mobiliario aparecía cada vez dun xeito. Eles chegaban do recreo, pedía a hora anterior ao recreo, entón, cada vez que chegaban, eso de mes gustaballes moito. A ver como estaba xa a aula. Entón, puxen todo mesas arredor, 14 alumnas e alumnos eran os poetas do mar, e os outros 14 eran o mar. Entón, que facíamos? Desfacíamos o poema, neste caso, de Gonzalo López Avente, o mar, o meu mar, o poeta de Muxía, tirando así, barrendo un pouco pa terra, non? O mar, o meu mar, entón desfacían o poema. O que intentamos foi, precisamente, enfatizar esa vontade de que a voz saia do corpo, de que non intelectualicemos, é dicir, eu sempre poño o exemplo de cando dous alumnos están facendo unha representación teatral no día final do curso e non se traballa nada de, bueno, é normal, non hai máis horas e hai que dar un programa e todas esas cousas, ahora que estamos dentro do sistema, sí, é verdade, agacho a orella e acepto. Pero é certo que moitas veces cando fan representacións teatrais, pois non se fan todas estas técnicas, non? Entón, está un rapaz dicindo xa estás vindo por aquí, e o outro que lle vai responder está repetindo así por baixo. Porque, non? Entonces, este exercicio, unha das cousas que pretenden traballar é precisamente ese, é dicir, que sexa orgánico, que sexa natural, que esteamos no momento presente, porque iso é o que nos vai dar ferramentas para facer logo presentacións, para naturalizar a expresión, todo isto. Entón, por eso, era un punto de inflexión no que rompíamos os textos. Entón, eles eran o mar e tiñan o referente do mar. Entón, iban rompendo o poema. O mar, o meu mar, o mar que eu vexo, gris, inquedo, avalante, rexo, mar, o meu mar. Iba rompendo ese poema, mentre iban facendo coa expresión corporal e todo isto, bueno, ten que ver máis que expresión corporal. A nivel escrita, os outros 14 alumnos e alumnas que estaban arredor nas mesas eran os poetas e as poetas. E estaban enriba das mesas e as mesas eran as pedras do mar. Todo isto estaba ambientando Muxía. Entón, ían, digamos, deixándose salpicar por eses versos, non? O mar, o meu mar, íanos recollendo e recreando de novo unha composición intertextual baseada nos textos de Gonzalo López Avente. Novamente creamos un contexto, sí? E a partir de aí creo, porque o mar me suxire. Era como traer o mar á aula, e dicía, tedes que imaginar que este é o mar.
efectivamente, o mar estaba bravo, saltado, todas esas características, porque, claro, isto coordinámoslo en galego e castelán, non? Entón, en galego era lopezamente, eu decía, este é un mar Atlántico, ten que estar exaltado. Bueno, se cumplírono, bueno, o mar, había un mar de fondo que non vos podes imaginar. Pero despois, na coordinación, viña a hora seguinte, castelán, última hora, día antes dunha folga, e era un mar melancólico, porque era o mar de Rafael Alberti, non? Que é interrogativo, e aí seguíamos traballando pragmáticas, interrogativas, e por que me trajiste, padre, a la ciudad? Entonces é un mar mediterráneo, non? Tranquilo. Bueno, o mar seguía Atlántico, Atlántico, Atlántico. Era unha cousa sin xeitos. E despois de toda esta abstracción, non? Porque ese exercicio era máis abstracto, máis de inflexión, volvemos a naturalizar a expresión, é dicir, o que se van dicindo, volver ao rego, sí? Porque eso, é dicir, está ben ese punto de inflexión, pero logo hai que traer e naturalizar, non? Entón, o que fixemos foi a improvisación. É dicir, este sí que é unha técnica máis coñecida, neste caso, improvisación analóxica, a partir de A piragua de Cándido Pazón, é a figura do opresor e do oprimido. É dicir, había un opresor, novamente, crear a necesidade de empregar a lingua, crear un contexto de uso da lingua, eles tiñan que crear unha... Eu dáballe a estrutura, é dicir, unha pregunta, unha resposta e unha pregunta. Se empeza o opresor, como vai ser a estrutura? Quen vai gañar? O opresor, hai 3 intervencións. Se empeza a oprimida, quen vai gañar? Hai 3, estaba todo controlado no fondo, non? Está como sistema. Sempre sabíamos que iba a pasar, pero claro, eles, o bo é que enchían de contido todo iso. Nós, digamos, que interviñamos na estrutura subxacente, non? E íbamos así manexando, non? Manipulando os fíos da aula, cando nos demos conta de que era importante ter ese control. Non, xa pensamos desde o comezo, o que pasa é que neste exercicio queríamos que fora moi áxil e logo que liberaran a oprimida. É dicir, entre todas e todos, había logo só un opresor e só unha intervención. Entón, tiñan que lograr continuar a historia todo improvisando e liberar a ese ser oprimido que estaba máis, bueno, xa sabedes como son, como teñen que ser os rapaces de 12 anos, non? Que, bueno, era unha opresión aquela pobre muller, é dicir, familiar, laboral, bueno, pero ao final conseguiron liberar a esa oprimida, non? Que conquistar os seus dereitos, un pouco un contexto que nos resulta coñecido nestas xornadas, non? Que esperemos que teña tamén un final feliz, non? Como ten aquí a improvisación. Entón, digamos que, novamente, unha figura de autoridade, novamente un contexto, novamente, teño que usar a lingua, porque senón vai me oprimir este, daqui, non? Contexto real de uso da lingua. Enfoque comunicativo, este é a mensaxe subxacente que estou poñendo agora, non? Eu digo de maneira explícita, porque como sodes filólogos, sabedes cal é o subtexto, entón non podo ocultalo, non? E finalmente chegamos ao xogo de rol. Esta era outra das partes máis importantes, porque a partir do xogo de rol foi como desenvolvemos logo todo o programa, é dicir, toda a presentación final, toda a performance final. Fixos a partir dunha intervención de xogo de rol no que se improvisaba e nós, en vez de darlle a escena, antes dábamoslle unha escena, un flash teatral de 3 intervencións, agora dámoslle xa o argumento total. Establecemos os roles e aquí ven tamén ese factor que aparecía no programa, o factor de identidade, sí? De traballo coa identidade, non? É xa un traballo en contexto máis elaborado. Por exemplo, aquí o que vedes era a reixa era o subtexto. Que subtexto era este? O mesmo que eles elixiron de resistencia. Pero agora o subtexto da resistencia xa non está no texto, senón que imos crear cunha imaxe real. E cal era? Unha reixa. E creaban esa reixa de resistencia. Eu simplemente lle digo o contexto, o rol, non? O xogo de rol. Unha tribu en Brasil, todo isto é moi extrapolable, xa o digo desde o principio. Unha tribu en Brasil que estaban ali coas súas terras, a súa lingua, todos estes aspectos, e de repente ven unha gran empresa. Esa empresa quere arrasar as súas terras e instaurar unha empresa ali e facerse coas súas terras e impoñer os seus dereitos, etcétera, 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 non? É dicir, todo isto que estamos falando. Entón, claro, bueno, podedes imaginar como defendían as súas terras, Eso tamén, instruccións para tomar café, ese galego, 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 As nosas terras son nosas, eu creo que foi a frase máis repetida durante toda a obra de teatro. As nosas terras son nosas. Bueno, a verdade é que foi fantástico, porque ademais ian saindo versos que traballáramos, e eu dicía, podedes coller os versos que se vos ocorran, que teñades na memoria. Entón, cando estaban na reixa, estaban así todos apretados, e un empezou a berrar, o teito é de pedra!
e todos berrando, o teito é de pedra. E todo eso quedou despois na representación final, é dicir, darlle unha volta artística para expoñer ante un público, enfoque comunicativo, pero o receptor xa non só é o meu compañeiro e a miña compañeira de aula, sino que xa é o resto do instituto. E foi así, pouco a pouco, como fomos chegando a esa representación final, que foi bueno, persmis queda así un termo moi tal, pero é a representación final. Porque persmis é unha fusión entre performance, sí, porque tiñamos un componente de performance, e mise en escena, que é posta en escena. É un termo de Pavís, filólogos, novamente. Patrice Pavís, Dicionario de Teatro, que adoptei o termo de aí, non é un termo inventado. E fixeron esta peza final que a verdade é que foi fantástica. E isto contribuiu, non vos podedes imaginar de que maneira, a autoestima, desinhibición, normalización, maior uso, bueno, todos estes aspectos. Prometo, hai un documental que o certifica, menos mal, porque senón non me creerían, que foi así. Home, despois, fora das aulas, non lle siguen ca cámara, non sei como foi o conto, pero a información que me chegou, evidentemente non se fai un milagro nin nun curso, nin en 2, nin en 3, nin en 4, pero se ese traballo se continúa e se transmite, se retransmite e vai outros, estas cadeas que sabemos, non? Estas redes, pois é importante, bueno, este sempre me gusta moito esta imaxe final de liberdade expresiva, non? E aquí, se tivéramos unha hora máis, soltaría un discurso sobre a liberdade expresiva. Esta era a música, era un alumno fantástico. Entón, un pouco a avaliación do programa, o que ten de subxacente, ou a frase, o reverso que resumiría todo ese espírito sería que as cousas estables caerán, pero o movimento durará sempre. É dicir, todos os pronomes, a pragmática e imperativa vaixe así, como é lóxico, non? Porque veñen as vacacións de verán á praia e vas estar acordando ali, mentre estás na Praia da Cruz en Muxía, vas estar acordando das imperativas. Non, evidentemente non. Pero o movimento derivado de toda esa aprendizaxe, esa comunicación, o vivido, eso é o importante, non? É máis importante todo o procedimento, toda a actitude, sí, contidos procedimentais, actitudinais, que moitas veces os contidos, non? Que tamén son imprescindibles, pero que van reciclándose ao longo da nosa vida, non? Ben, bueno, isto foron as técnicas que empreguei para recoller os datos, se alguén lle interesa, despois podemos afondar. Estas foron as categorías que fun establecendo para medir cada unha das aprendizaxes, triangulación de datos, había profesoras observadoras, os rapaces observaban tamén, e eu tamén triangulábamos os datos, e fomos categorizando, sí? Como mellorou a expresión verbal, é ben certo tamén que é máis difícil de medir en que medida un alumno, unha alumna mellora o seu vocabulario en 4 meses, que como pasa da expresión corporal de estar contrancerado, sí, a as nosas terras son nosas, non? Como facía co pau, non? Claro, eso é máis, digamos, fácil de ver nun análise deste tipo. Bueno, xa para rematar, pois fixe unha pequena síntese, non? De en que maneira todo este método, de maneira moi sintética, prometido, que xa casi acabou o gaiteiro e ainda non acabamos nós, de que maneira todo este método contribuiu á normalización. Son moitos máis os aspectos, pero collín pinceladas do que fomos tratando para resumilo. Ben, a expresión dramática teatral é un pouco unha síntese, simplemente, para refrescar. Ten ese componente lúdico que enfatiza as actitudes, imprescindible para a normalización, para o uso da lingua, para todos estes aspectos. A posta en rol, isto é imprescindible, se sabía que tiña que ter anotado. Unha cousa que nos pasou durante todo o programa que foi fascinante é que o alumnado, había alumnos e alumnas que non falaban galego na aula porque na aula non se falaba galego. Bueno, ese é un feito que a mí me fascina, non? É dicir, empezas a tirar para atrás, non, é que eu falo galego, pero como me sentei con este tampouco, non, é que eu tamén, empezaron a seguir, resulta que toda a aula falaba galego e todos estaban falando castelán. Bueno, impresionante. Eso, eu nunca o vivira, porque afortunadamente, a parte de Muxía tamén son de Carballo, estou mirando o panel, porque vai dicir, sí, depois en Carballo dis que és de Carballo, non? Entón, tamén son de Carballo, e en Carballo non pasan estas cousas. En Carballo falamos todos galego, non temos problemas, non sei. Entón, claro, cando cheguei aquí, dixen, bueno, pues serán todos castelán falantes, é o primeiro que pensas.
Pois non, non era. Entón, que facíamos? Posta en rol, é dicir, yo hablar gallego non. Pero ahora non eres ti, Ahora eres un indígena dunha tribu do Brasil. E ali falan galego, como sabes. Bueno, yo non, pero el personaje, amigo. Entón, esa era a trampa pesca, non? E o do rol, a verdade é que foi fascinante, non? Porque era inmediato. É dicir, eu fora falo castelán, porque teño que ter un prestixio social, non? Vamos así a perder a dignidade, pero de repente hai un personaxe, entro en escena. Xa está. E de repente, cando sales a escena, que pasa? Pois que ao mellor, sin querer, sale unha palabra. E o outro tamén. E ao final, mira ti que cousas, falamos a mesma lingua, non? Entón, por eso enfatizo o do rol, porque me parece imprescindible, non? Esa posta en rol, ese entrar en escena para empregar a lingua que en realidade, pero non vos podedes imaginar como foi isto, porque nos grupos de discusión saía todo o tempo. Non, é que eu camiña boa falo galego. Eu tamén. Bueno, camiña nai veces tamén. Eu tamén. Bueno, pois, entre nós non, porque claro, estamos na escola, e na escola non. Ben, enfoque comunicativo, o que viñamos comentando, non? Oralidade, ese contexto que tanto fomos repetindo, interactúo cos demais, non hai un contexto artificial, menos peso de gramática, hai gramática, pero é menos peso, non? Porque digo, depois a ver, vou mirar a Rosario Álvarez e me dicir tanta gramática que vou de consultala, que é moi rigurosa, e vai dicir aquí, esta muller, non, hai gramática, evidentemente, pero sí, é un enfoque alternativo, é dicir, isto facíase unha vez a semana e hai que combinalo con outros métodos, evidentemente, un rapaz ten que saber o que é un suxeito, pero se ele tamén é suxeito noutros, é dicir, trátase de conxugar, non? Necesidade de usar a lingua, fomos reiterando todo o tempo, todo é intercambiable, sí, porque necesidade de usar a lingua na expresión dramática teatral que crea un contexto equivalente ao real, sí, podedes combinalos como queirades. Componente actitudinal, unha visión máis positiva da lingua, diferentes contextos, superar prexuizos, e ese componente psicolingüístico que aludíamos antes, eso é imprescindible. É dicir, falo mal galego porque eu non sei falar galego, ou falo mal galego porque hai algo dentro da miña cabeza que está dicindo non, eso non digas eso. Claro, do que nos damos conta de que a gran maioría resulta que sabían falar perfectamente, pero ese componente psicolingüístico a veces impide, é un parapeto para a aprendizaxe. Como pasa con moitas outras cousas, coa inhibición, nun contexto de aprendizaxe máis xeral, é dicir, a veces son máis as barreiras que nos poñemos, os límites que nos poñemos, que a realidade. Pois coa lingua viuse moi claro. Co tratamento integrado das linguas, que percibimos con isto de resulta que aprender galego axúdame en portugués. Resulta que aprender galego a profe de galego coordínase que de castelán. Bueno, lingua é lengua, hai que traducir a linguaxe de 12 anos, non? A de lingua coordínase coa de lengua, e resulta que me vai mellor en inglés. Misterio. Non? Que está pasando dentro da miña cabeza? Competencia subsistente común, elga por 15, pode ser máis información para os links. É dicir, está esa competencia subxacente que permite que multiplique as miñas aprendizaxes, vale? E, finalmente, ese factor da identidade que nos parece tamén fundamental reforzar a través, por exemplo, neste caso, do xogo de rol, non? É dicir, facemos un xogo de rol, Brasil, bueno, todo isto que xa falamos, non? E tamén aludíamos moito a esa cultura da globalización na que parece que a identidade se disolve, non? E de repente dámonos conta de que é o máis importante, que se non hai raíz, se non hai subtexto, se non hai resistencia, que diría Celso Emilio Ferreiro, sin decilo, que é o que decía, esa é a mensaxe que non di, non, pero que está atrás. Pois esa resistencia, ao final, é a que nos deixa estar no mundo, non? E ti estás no mundo. Que diría tamén Celso Emilio, se non... Aquí hai que ter cuidado cas tintas, que tanto filólogo. Bueno, eu creo que máis ou menos, en resumo, e ademais, isto de practicar a docencia dá de sí. Ben, creo que só quedan 5 minutos, podémonos deixar, porque sería un paradoxo que non deixara de falar. Se falades, podes vos erguer da cadeira tamén. Bueno, pois eso, moitas grazas.